as I fall off my chair, and I'm wondering how I'll get down the stairs. Clowns to the left of me, jokers to the right, here I am, stuck in the middle with you. Yes, I'm stuck in the middle with you, and I'm wondering what it is I should do. It's so hard to keep the smile from my face, losing control, yeah. Por cedernos esta fermosa sala para poder facer a presentación da máis importante festa gastronómica que temos na Guarda, que é a festa da langosta e da cociña mariñeira. Gracias tamén á colaboración dos restauradores da nosa localidade que fan posible esta fermosa festa, e gracias tamén a todos os medios de prensa que están hoxe aquí, porque a finalidade deste acto precisamente é a divulgación da nosa festa gastronómica. Por lo tanto, non me queda poder repetir os agradecimentos á Deputación e á Presidenta da institución. A continuación, vos falo ao alcalde da Guarda, Antonio Lara. Hola, bons días. Bueno, gostaria de estender tamén por recibirnos aquí nesta casa en Pontevedra, a todos os colaboradores que fan posible esta festa que realiza o Concello, pero sin os hosteleros, sin bodegueros non sería posible, aos departamentos do Concello que traballan moi duramente, neste caso Cultura e Turismo, para que isto chegue ao fin, e logo os medios de comunicación que estades hoxe aquí, pois para recoller este trociño da Guarda que hoxe traemos ata Pontevedra, non? Que se pode ver nesta mesa que temos o noso carón. A verdade é que para nós a festa da langosta é un motivo de orgullo, xa entraría dentro, moito máis porque é algo que nos fai visibles fora. A Guarda tradicionalmente foi unha potencia na pesca da langosta, agora é unha potencia na oferta gastronómica da langosta. É verdade que hai moita menos langosta no noso mar, pero seguimos sendo unha potencia. Moita xente sigue chegando á Guarda, onde está a langosta, e isto sabe moi ben os restaurantes do Porto. E cando salgo fora, comentaba estes días atrás, prácticamente todo o mundo, calquera, con quen falas, alcaldes, noutras localidades, responsables políticos, sempre vos preguntan por a langosta, cando é a festa da langosta, porque nos gustaría chegarse. A verdade é que non me extraña. Esta festa da langosta da cociña mariñeira creo que para nós, para comenzar a verán, unha oferta estupenda, unha oferta gastronómica na que se pode degustar, ademais da langosta, máis de 20 platos típicos feitos con produtos típicos dali, feitos con moitos produtos que se chaman agora de quilómetro cero da Guarda. E aparte disso hai unha oferta deportiva, cultural, para todos os gustos. Temos fado, temos rock, temos un humorista, temos espectáculos para a familia. Entón, eu creo que son tres días, comeza o venres hasta o domingo, tres días de festa estupendo. Esperemos que faga o tempo para chegarse á Guarda a disfrutar, ademais da boa comida, das paisaxes que se poden ver ali e, por suposto, deses espectáculos e dese entretenimento que nos prepararon pois dentro do Concello da Guarda. A mí gustaría aproveitar este foro, este sitio, para convidar a todo mundo que se chega a Guarda. Vale a pena, todo mundo que vai unha vez, por suposto, repite, vale a pena ir na festa da langosta, o ambiente moi bo, moi fraternal, non? Temos unha carpa ali no Porto da Guarda, un marco incomparable, a xente que vai a estar ali está moi a gusto, podedes comer a langosta, degustar os platos os ali mismos, sentados, faes unhas sobremesas larguísimas, que se presta para ele, porque sempre hai música, calquer outro tipo de entretenimento, eu creo que paga a pena a chegarse a esta Guarda. Dicía fai uns días nunha presentación que había sobre a arqueoloxía, un arqueólogo, que podemoslo ver logo na prensa, que a Guarda, o Monte Trega, ven a ser como un pedazo de paraíso. Entón, quedades convidados todos os que estades aquí e todos os que poidan escoltar ou ler as miñas palabras a vir
durante o primer fin de semana de xullo a ese pedazo de paraíso para disfrutarlo, para gozarlo con todos os sentidos. Quedades entonces todos convidados. Moitas gracias. Bueno, buenos días a todas y a todos. Certamente a Guarda hai un trozo de paraíso, pero non é un pequeno trozo de paraíso, é un gran trozo de paraíso. Ali o Atlántico explota na toda súa, no seu valor, pero ali desemboca o gran pai niño, o noso pai niño. E aquela desembocadura é unha fermosura que é imposible calificar. Non hai palabras para poder expresar o que se sinte cando un se sube ao Monte da Guarda e ve aquel maravilloso Atlántico e aquela desembocadura, repito, do pai niño. Pero aparte, a Guardia, aparte da súa paisaxe espectacular, ten un dos castros máis importantes, non de Galicia, non de España, do mundo, do mundo. Que tamén é unha atracción moi importante, ten unha enorme potencialidade que temos que traballar para que cada día sea máis. Pero a Guarda é mar, é producto do mar, excelente producto do mar. Un vai a Guarda e non pode deixar de pasar o día probando os produtos da Guardia, porque son exquisitos, de enorme calidade, e ademais cada día máis, tanto a elaboración tradicional como a elaboración máis moderna, cada día tamén é de maior calidade. Así que hai que ir a Guarda. Non hai outra posibilidade. Aquí, hoxe, neste Palacio Mendoza, no centro das Rías Baixas, hai moitos turistas que están viñendo a buscar información. Eu lles digo, vayan vostedes a Guarda, porque se van, non deixará de poder ir pola súa paisaxe, pola súa historia, pola súa cultura, pola súa produto, pola súa gastronomía, pero algo moi importante, pola súa xente. As veciñas e os veciños da Guardia son homes e mulleres que naceron tamén do mar. E que cando un vai ali, pois se sente da Guarda, porque non só abren os seus restaurantes, sino que abren as súas casas, e o máis importante, abren os seus corazóns a quen vai visitarlos. Así que non podemos deixar de ir os días 1, 2 e 3 de xullo a Guardia, a esta 26ª edición da Festa da Langosta e da Cociña Mariñeira. O alcalde ainda non me ten invitado a ir, pero xa lle digo que eu vou estar na Guardia o día 1, o día 2 e o día 3 de xullo, porque non sería inteligente se me perdera poder estar na Guarda eses días. Teño oído moitas veces como cidadán e tamén como política en outros cargos. É a primeira vez que vou a ir como presidenta da Deputación. E claro, eu quero ir a Guarda, alcalde, para presumir na Guarda, para presumir de provincia, para presumir de que temos moito e moi bo que ofertar. Así que xa sabes que vou estar ali o día 1, 2 e 3 de xullo. Eu lle quero facer un reconhecemento ao goberno local da Guardia. Hoxe nos acompaña, en primeiro lugar, o seu alcalde, Antonio Lomba, que está empeñado en facer que a Guardia sea un lugar de referencia turística. E o vai a conseguir. Non teño ninguna dúbida, porque ademais é un home con capacidade, con ganas de traballar, pero que ademais é terco, como somos nós, as galegas e os galegos, que cando nos propoñemos algo, pois, o perseguimos, a veces nos costa moito, pero sempre o conquerimos. Nos acompaña tamén a concelleira de Cultura, Elena Vaz, unha muller nova, con unha forza espectacular, con fortes conviccións, e que está a revolucionar o mundo da cultura da Guarda. Eu quero reconocer públicamente, Elena. E logo, me acompaña a miña querida deputada provincial, Monserrat Magalláes, que é unha muller que leva moito tempo a dedicarse
chegarse a que a Guardia ocupe o lugar que se merece. E que ademais tamén, como somos todas as mulleres, non? Unha traballadora constante, constante. E nos acompañan, e eu quero agradecer dunha forma moi particular, Lázaro Moreno Carrero, xerente de Bodega Baltea, e Flor María Rosario, propietaria do restaurante O Cangresal. Moitas gracias por loitar por a Guarda. Moitas gracias por ter unidos o voso traballo e a vosa proposta gastronómica e vitivinícola co público, co goberno da Guardia, porque o mundo privado e público traballando xuntos somos moito máis fortes e conseguimos moitos mellores resultados. A mí me gusta a xente así, a xente como Lázaro e a xente como Flor, que ademais de ter o seu negocio e de facer e traballar para que les vaya ben e para obter os beneficios que corresponden, ademais teñen un compromiso co lugar no que desenvolven a súa actividade. Empresarias e empresarios, así somos que necesitamos para ser capaces de construir futuro para a Guarda e para a provincia de Pontevedra. Ademais, non solamente é a Feria de Festa da Langosta, sino que ademais ali están todos eses de dúcias de produtos do mar que se poden degustar e de dulces. Eu teño que decir unha cousa. A rosca de crema da Guarda é a rosca, é o dulce máis rico que eu comi nunca, nunca. Eu cando descubrí por primeira vez, me quedé impresionada. Decía, hai un roscón que non é seco, non, non, hai un roscón que cando metes na boca, de repente, todos os prazeres do mundo te veñen á mente. Así que tamén proben vostedes a rosca da Guardia. E, por certo, compre unha e leven para casa. Pero eso sí, díganme, ten que durar dos días, porque es que está un troncillo, otro niño, otro niño, que a comes así, como si nada. Pero ademais é que vai haber música, que vai haber cultura, e que vai haber arte, e que vai a participar a cidadanía da Guardia de unha maneira moi activa. Por lo tanto, tamén, a cidadanía vai participar da festa en primeira persoa, sendo axentes activos de esta festa. Bien? É algo tamén moi relevante nas nosas festas, permitir que a cidadanía forme parte da festa, se xa a festa. Por lo tanto, non é nada máis que felicitar os alcaldes, concelleiras, empresarios, decir que a xente da provincia de Pontevedra, de toda Galicia, que si queren ser felices, poden comenzar a selo o día 1, o 2 e o 3 de xullo e indo á Guardia. Eu, desde logo, o repito, espero que o alcalde diga públicamente que me vai a invitar, porque eu penso ir a esta 26 festa da Langosta á Guardia. De verdad, felicidades, bravo. Pero moi especialmente Carmela, como convidada de honra, que esperamos Carmela, para poder disfrutar xuntos do que a Guarda, os superiores da Guarda nos ofrece. E que se estaba preocupada, creía que...